Bon día a todas e a todos. Sede benvidas e benvidos á 27ª edición do certame Intercentros Letras Galegas do Concello de Narón, que organizan a Concellería de Ensino e Bibliotecas e os Centros Públicos Municipais de Ensino. Como sabedes, o certame Intercentros organízase cada ano en moitos concellos galegos para celebrar o Día das Letras, que nesta ocasión dedicamos ao poeta da Terra Cha, Manuel María. Manuel María foi un dos grandes escritores galegos contemporáneos e a súa obra destaca, como a súa vida, polo seu profundo amor a Galicia e a súa xente, polo compromiso artístico e vital co seu tempo e o seu lugar e pola súa defensa do idioma e a cultura galegas. O certame, nas modalidades de expresión oral e canción, vaise desenvolver hoxe e máis mañá, e seguramente nos vai dar a oportunidade de comprobar o moito que traballa pola nosa cultura a xente tamén máis nova. Na xornada de hoxe contaremos con participantes de sexto de Educación Primaria, 3 cursos de primaria que veremos hoxe por razóns de organización e con participantes de Educación Secundaria. En primeiro lugar, do CEIP o FEAL, 27 alumnas e alumnos de sexto de primaria van representar a peza de teatro A vida de Alí. Ola, bons días. Hoxe, presentámonos ante vos, non para mostrar unha historia triste, nen porque o noso protagonista queira dar pena, senón queremos dar a coñecer as vivenzas que moitos rapaces experimentan nas aulas de milleiros de colexio no noso país. Vedes, estamos nun patio calquera, dun colexio calquera, e os rapaces xogan como se fose un día calquera. Uf, malia que intentamos cambiálo, aínda xogamos moito por separado, nenos e nenas. Que queredes? Estamos na pubertade. Nós xa pasamos das parvadas dos bebés, temos outros intereses, e os rapaces pasan de nós. Xa, é que sodes unhas pesadas, que estades moi tontas. Ai, déixame, ao que imos, que me estás heredando. Alí, fixádevos, naquel curro está o noso protagonista. Chamas Alí, o nome non acompaña moito, se venos para rirnos del. Xa che vale, que rabuda eres, para xa. O que Marta quere dicir é que pasa o día só, movéndose polo patio como se fose un espectro. Ninguén sabe o que lle gusta, o que quere facer ou se quere xogar. A verdade é que ninguén lle preguntou. Pasa, Manrique. Que vas no medio, paspán? Acabas de fastidiarnos un gol. Alí, pasa para alí, ninguén che explicou. Se queres xogar, dínolo, pero non te poñas no medio a estorbar. E sabes o que me van regalar polo meu aniversario? O que? Un iPhone 6S, e coido que me van mercar. Estou desexando que chegue. Que facedes, rapaces? Alguén se deu vela neste enterro, Alí? E dis que eu son a ruín? Pois si que sodes malvados. Mirade que tristeiro anda. Todos os días así, e cada día peor. Que che pasa, Alí? Nada, non importa. Sí que importa, é polos rapaces. Crees que son un estorbo? Todo o mundo escapa de mí como da peste. Non sei que fago aquí. E falle caso a esos idiotas. Anda, non me fagas rir. Mira, durante moitos anos chamaba de 4 ollos. E ves, hoxe en día hai máis dun con gafas. Non fagas cosas parvadas. Sé máis forte que eles e proponte retos. Non todos temos os mesmos gustos nen os mesmos intereses, pero a maior parte non repararon que todos somos diferentes. Sen embargo, todos somos nenos, e seguro que ti tes gustos semellantes a alguén que está neste patio. Custa che o fútbol? Non, pero es que se parece que non xogas, non es guai. E ademais, os meus pais escolleron un nome que... Pois a min gústame. A min tamén me chaman Xoaniña, e máis non me importa. Non se sente ofendido, que non quero.
Sin embargo, ali, ninguén debe ser apartado e discriminado. Se te sentes así, debes dicilo e comer falalo. Se che serve de algo, eu aborrezo o fútbol. Mira a teu redor, hai moito que pensan como a nós. Pero é que non teño amigos. Sí que os tes, só que aínda non os coñeces. Seguro que se falamos en clase resolvemos todos os problemas. Que ocorre, rapaces? Nada. Vir a xogar. Ah, iso é o mesmo. O que? Pensar que non serves para nada. Todos sabemos facer cousas. Eu non. E tamén, és o mellor debuxante da clase. E falas tamén que a maioría de nós non entendemos o vocabulario que usas. Todos creemos que vas a ser alguén importante na vida, un investigador famoso ou incluso un presidente. Por que non? Persegue o que queres, e sobre todo, soña, soña. E vaya se soñou. Esos autógrafos. ¿Quién quiere? Ahí, ahí. Oh, yeah. Disculpe, señor Ari, ¿podría entendernos un momento, por favor? Sí. Dixo que este disco está inspirado na súa infancia. Por qué? Porque pasei pola peor e pola mellor etapa da miña vida. Escoita. O mundo é cruel, pero non me escofer. Polo colexio pasei sen sentirme ben. Foi desprezo e amargura que curei con mel e con cuidados os amigos que me queren ben. As envexas e as justicias sentaronme mal. En algún momento quise marcharon mal. Polo mundo rompí que corrompe o saber estar e o respeto dos amigos que te perden e que te queren mal. Bullying no colexio. Bulín, que ocorreu exactamente? Que foi? Por que? Calma, calma. Dito así soe forte e increíble, verdade? O bullying aparece nas aulas con máis frecuencia desexada. Aparece con ofensas que parecen inofensivas para os agresores e que mantéñense no tempo. Moitas veces, porque aos cativos e as cativas custa porse no lugar do outro. Pero que máis dá? Todos somos nenos, nadie diferente ca outro. Pódese eliminar con actividades que nos axudan a empatizar ou mesmo con amigos. Eu arreglei con esta. Esta é Xoana, a miña garda máis prezada. Perdón, dona Xoana, podería respondernos a unha serie de preguntas? Ali, esperta, que temos que marchar a practicar. Recordas que quedaches de aprendernos a facer beatbox? Estamos todos cos nervios.
Gracias.